Estalo a sentir. Estás achegando. Comeza Galiza Metálica. Ola, moi boas, son Pati Castro e estou encantada de estar outro día máis contigo. Outro día máis e outro Galiza Metálica máis. Desta volta, outro Galiza Metálica cultural. Este Galiza Metálica ben cargado das 5 seccións que xa empezades a coñecer dende xaneiro que comenzamos con este Galiza Metálica cultural. Repasemos as 5 seccións. A primeira da sección suele ser a sección adicada á historia do metal en galego traído por Roucosón. A segunda das seccións é a historia da Galiza ou pequena historia da Galiza. Despois, centrámonos no audiovisual facendo reseñas de documentales ou películas que che poidan interesar e que estén relacionados co mundo do metal. E tamén unha sección de literatura na que recomendamos libros ou poemas que poidan ser de utilidade ou interesantes culturalmente falando. E como non, temos a nosa sección estrella, Metalizando a Rapazada, con Ariadna e Aldara Martínez Castro. Ademais de todo isto, vamos a sumar unha nova sección adicada a músicas ao vivo, a única asociación de músicos de músicas de toda Galiza, da que son tesoureira e secretaria. E claro, debido a isto mesmo, estou ben interesada en facervos partícipes das novas desta asociación para conseguir así cada vez que sexamos máis e máis fortes grazas a novos e novas socias. Recordarvos, como sempre, que todas as noites a partir das 12 hora portuguesa o Galiza Metálica sale nas ondas de Antena Miño en Braga na 106.0 FM e tamén na web www.antenamiño.pt todas as noites da segunda á terça-feira. Isto é grazas ao noso compañeiro nos mandos do Galiza Metálica, o gran imperatore do extremo ao caos, Filipe Marta. Grazas a él estamos no gran templo da perversión sónica, un sitio onde se xuntan a lusofonía e as ondas máis metaleiras do Portugal, do Brasil e da Galiza. E para todos aqueles e aquelas que non poidades escoitar en riguroso directo o programa Galiza Metálica todas as noites da segunda a terça-feira ou que o mismo as noites do luns para o martes a partir das 12 da noite hora portuguesa, que saibades que podedes escoitar nas plataformas de iVoox, Spotify, Google Podcast, iTunes e todas reunidas en Pod Galego os podcasts de Galiza Metálica. Desta volta do Galiza Metálica cultural. E imos a comenzar facendo un pequeno repaso do que imos a topar neste Galiza Metálica Cultural número 4 e do que teremos en cada unha das seccións. Na primeira sección de Historia do Metal en Galego por Roucosón teremos a unha banda que se chama Mala Hostia. Comentarvos que a historia do metal en galego ofrecida por Roucosón e que podedes visitar na súa páxina web de www.roucosón.com está sempre a ofrecer información da historia dos primeiros e pioneiros grupos que misturaron o metal ou hardcore, neste caso, con lingua galega. Na sección da Historia da Galiza vamos a falar da historia da batalla do Monte Medulio. Se recordades, xa pasamos pola prehistoria, adentrámonos nos primeiros saeces ou precélticos e metímonos de cheos cos celtas e ca Galaecia romana. E imos a recordar desta volta unha das batallas máis cruentas que se teñen recollido na historia da Galaecia antigua. Imos a falar da batalla do Monte Medulio. Nas seguintes seccións, como é nas reseñas do audiovisual de Galiza Metálica, falaremos dunha película ben divertida, unha película
novela cómica apta para toda a familia que se chama Heavy Trip. E na sección de literatura do Galiza Metálica Cultural teremos a Miguel Cutrín, guitarrista de Nin a Tiros, a banda santiaguesa, que nos trae desta volta unha proposta ben interesante para que coñezamos mellor a literatura fantástica dos grandes, coñecidos e famosos autores e que o fagamos a través dunha páxina galega. E na nosa sección estrella, Metalizando a Rapazada, con Aldara e Ariadna Martínez Castro, teremos un repaso destos 4 programas feito por elas mesmas. Recoméndanos o por que estiveron a falar das orixes do heavy metal e por que falaron de determinados grupos como foron Black Sabbath, Judas Priest ou Iron Maiden. E tamén falaránnos dun grupo máis, os Kiss. E introducimos, como vos dixen antes, unha nova sección. Chámase a sección de músicas ao vivo do Galiza Metálica Cultural. Nesta sección falaremos máis sobre esta asociación de músicos e músicas galegos e contareivos as novas que están a traer neste momento no seu boletín mensual. Brilaba unha estreliña en cada folla. Eu camiñaba en dirección da estrada real bella. A grande fraga de Taguenata era como unha campana enorme onde resoaba o arruallo do meu corazón. Que emoción fonda a miña introducíndome na fraga en procura do meu.
estás trabucado, que é a maneira máis académica que atopo para dicir que és un traidor. Sei que non collerás o bon camiño porque fas parte da grea dos poderosos. Mesmo lle das
beleza e cor os seus principios. Seredes rebasados, o vento da historia sopra doutro ponto. Adeus para sempre, Rothbard. Nesta sección de Rouco Son, na que exploramos a historia do metal galego do 1987 ao 1994, aínda queda un grupo do que non se pode non falar. Porén, a diferencias dos anteriores, este non provén de ningunha das principais cidades galegas, senón da Mariña de Lugo. É Mala Hostia, unha banda que, como a Desvirgators e Mol, practicaba unha mestura entre metal e hardcore, que neste caso inclínase moito máis cara o estilo que aquí nos ocupa. Só deixaron dúas cassettes, Morro de Noxo, en 1993, e Mala Hostia, de 1994, e disolvéronse o ano seguinte. As dúas grabacións do grupo teñen unha gran importancia, non só pola súa calidade, senón por incluir, ao igual que o LP de Desvirgators, preto da metade dos seus temas en galego. O seu primeiro lanzamento comeza cunha demoledora canción de apertura, Primeira, que destaca polas súas partes a elevada velocidade, incluso para os estándares do estilo. Tamén en galego está o tema que dá nome ao disco, Morro de Noxo. Despois, o grupo sorprende con Maruxiña, unha versión metal da célebre canción popular que todos temos cantado de festa. Eche un andar miudiño, miudiño, miudiño. E logo, o disco remata coa caótica Estarabouzo. Os memorables riffs de guitarra e as letras cargadas de carraxe e crítica social desta grabación demostra que non facía falla ser de cidade para facer metal de primeira calidade e con un son máis que aceptable, a pesar do formato. A casete homónima que lanzaron o ano seguinte continúa a liña desta, con temazos en lingua galega como O verdadeiro animal, Revolta, Tarde, Mal e Arrastro ou Respeito. E tamén para rematar, decirvos que en 1994 sacaron as súas primeiras grabacións unha banda clave do metal en galego dos anos seguintes, os composteláns Túzaros. Pero isto xa é unha historia no seguinte capítulo de Rouco Son, historia do metal en galego no Galiza Metálica Cultural.
Sección de pequena historia da Galiza. Hoxe falaremos da mítica batalla do Monte Medulio e desa mítica frase de nantes mortos que escravos. Tras as guerras púnicas e sobre o solar patrio, a conquista romana da península desarrollouse cunha lentitude exasperante. 200 anos despois da súa chegada, Roma conseguiu impoñer sobre o territorio da península unha paz duradeira e de longa e fértil proyección. Tras a invasión dos romanos, os celtas e saefes, deuselles por facer unha guerra de guerrillas e, como viña sendo habitual, tras longas trifulcas domésticas aparcadas por causas maiores, este axitado, dinámico e efervescente patio de colexio, para variar, uniuse como unha piña ante o invasor romano. Antes dos romanos, a península era un simple concepto xeográfico, habitado por un enorme conxunto de tribus de natureza moi heteroxénea e frecuentemente enfrentadas entre sí por banais motivos e demarcacións que se podrían ter arreglado co desplazamento de unha pedra medio metro máis alá. Pero, lamentablemente, non era así, e un temperamento irreflexivo solíase impoñer o respeto e o sentido común de alianzas e colaboración. Naquel tempo tiñamos unha identidade moi difusa e difícil de xuntar, algo que progresouse dende entón. Corría o ano 22 antes da nosa era, cando se facía patente que a guerra entre os invasores romanos e as tribus galaicas íase demorar máis alá do soportable para o propio imperio. Pero Roma non o tiña fácil e o coste de pérdidas humanas das lexións era intolerable. Acosados pola constante erosión de dous dos mellores xenerais, Caio Furnio e Publio Caricio, pouco a pouco a guerrilla local iba perdendo terreo nunha feroz campaña agotadora para ambos lados. Os romanos, decididos a rendilos por fame ante a idea clara de evitar máis baixas propias ante a ferocidade dos ataques dos autóctonos, rodearon o monte cun impoñente foso de 15 millas, abrazando así os últimos focos de resistencia e pechando o cerco, a antesala da ansiada Pax Romana. En Santa Tegra, nas proximidades da Guarda, en Pontevedra, Adolf Schulten, arqueólogo e historiador alemán, célebre pola súa dedicación a España e as súas investigacións sobre os tartesos, sitúa a mítica batalla daqueles galegos de antaño contra a pisonadora romana. Aínda que hoxe non hai probas contundentes sobre o emplazamento, sigue sendo obxecto de debate entre especialistas e crese que este foi o lugar último no que os sitiados deron a batalla. Outros especialistas sosteñen que en realidade trátase do río Minión, máis cercano ao desfiladeiro da Armida en Cantabria, donde 7 siglos máis tarde partidas de guerreiros cántabros resistirían heroicamente ao invasor maometano. Naquel entón, a floresta local, ben poblada, enchía entón de maxia en ocasións dun maxestuoso tenebrismo os que descoñecían aqueles lares e nos que o intruso pagaba cara a afrenta ou osadía de retar a unha natura xa definida polo historiador Estrabón como inabarcable e solo entendida como territorio franco para os esquíos. Esta tupida floresta, cuyo silencio aterrorizaba os soldados de Roma e impedía calquer forma de táctica ou uso para operar con arrolladora ventaxa que lles daba a súa elaborada doutrina militar, era a mesma que albergaba as motivadas e resistentes guerrillas autóctonas cuya mobilidade e arte do camuflaxe desesperaba o exército invasor. Pero todo tiña un límite e a paciencia dos itálicos estábase agotando. Para parar a sangría incontida de lexionarios de difícil reemplazo, estos xenerais idearon unha técnica de asedio original e demoledora á vez. Por un tempo, paralizouse a ofensiva sostida que o imperio viña levando a cabo contra os correosos nativos. Pero non era para tomar aire. 14.000 curtidos homes no arte da guerra, bragados en multitude de batallas con partos, mauritanos, galos e unha miríada de povos que en vano se enfrentaron ao incontestable poder de Roma, comenzaron a crear un foso e unha empalizada de dimensións colosais en torno ao mitolóxico Monte Medulio. Cando este anel, cuyo propósito era a asfixia por extenuación, foi culminado, tras arduas tareas e cunha climatoloxía adversa que non permitía ni un momento de descanso, comenzaría a segunda fase da operación para finiquitar a aqueles homes que durante tantos anos habían sobrevivido ao abrigo do monte. Era obvio que no monte a estratexia á altura a que estaban instalados os locais actuaba como unha ventaxa aparentemente incuestionable, pero esta era unha ventaxa non executable, por tanto inhábil. Tantas veces como cargaron as tribus galaicas contra os sitiadores, estrelláronse contra o foso e a ben armada defensa lexionaria. E, na mentras os días pasaban e a moral ia a menos,
Ante o desenlace evidente, según o relato de Lucio Aneo Floro, os romanos avanzaron a un tempo por todas partes. Reducidos os bárbaros á extrema necesidade, déronse á morte con o lume, a espada e o veleno, que aquí acostumábanse a extraer dos texos. Así, a maior parte liberouse da cautividade. Que para unha xente ata entón indómita parecía máis intolerable que a propia morte. Según asevera o padre Sarmiento, erudito benedictino español pertencente á Ilustración, manexa a idea de que uns inxeriron o veleno do teixo, mentras que outros arroxáronse ao lume dunha inmensa fogueira e outros daríanse morte cas súas espadas, tras un banquete e baixo os efectos de estar embriagados. A maioría dos escritores e pensadores galegos consideran de unha gran dificultade a señalización exacta deste coñecido monte. Para a historia, un monte Medulio simboliza o fin do mundo dos castros e a máxica noite dos tempos celtas, a par que o chegamento dun novo orden, a Pax Romana, no mundo galaico romano. Non hai maneira de demostrar a rigurosa veracidade do narrado anteriormente, pero, para ser un mito, tivo a suficiente forza como para lograr manterse durante todos estos séculos e ser motivo de preocupación ou investigación de importantes pensadores galegos no pasado século. Hoxe en día, o Monte Medulio e todo o que supostamente aconteceu nel está máis inserto no discurso do que expoñen os antepasados galaicos que reivindicaban, ao igual que moitos galegos na actualidade, a súa liberdade. De aí a razón da heroica morte que rubrica a calidade e a altura do mito en cuestión, ao marxen de quen o reivindique. Castelao, no escudo que diseñou para Galiza, remarcou esta frase en memoria ao Monte Medulio e os seus mártires, denantes mortos que escravos.
E quero vos presentar a Fosi, que é un dos nomes propios da escena ruidosa de Compostela, vocalista e letrista de bandas ben coñecidas a nivel galego como Labazada e de Lombaos, pero tamén doutros grupos de vida máis curta, aínda que non menos intensa, Faba e Toldos Gómez. Dende 2017 é a voz de Nin a Tiros e ao mesmo tempo nutre o seu proxecto poético con novo material. A continuación deixo-vos algún dos versos que el mesmo tivo a vontade de poder recitarnos. Condeado a vivir sen dereito a reclamar, agardando unha razón que me axude a respirar. Todo o que eu sentín fíxome cavilar. Non hai que pedir perdón, non me van a perdoar. E agora penso en min, queda moito por cambiar. Cando non hai emoción, é que ten que rematar. Teño moito que decir, queda moito por contar. Cando chegue a inspiración, poderei continuar. E agora a sección literaria de Galiza Metálica, desta volta con Miguel Cutrín, guitarrista da banda Nin a Tiros. Moi boas, Pati, unha vez máis é un placer estar aquí convosco nunha nova edición do Galiza Metálica Cultural. Nesta ocasión traio-vos unha recomendación que se afasta bastante da feita no programa anterior. Lembremos que falábamos dun pequeno poemario de Salvador García Bodaño titulado Ao pé de cada hora, pero hoxe quero traervos un proxecto que nos achega á obra de grandes autores da fantasía, da ciencia ficción e do terror. Esta iniciativa a que me refiro leva por título Biblioteca Fantástica Digital e é levada a cabo pola editorial Urco. Abro un inciso aquí, Urco con C, non Urco con K, xa que Urco con K é unha banda de metal compostelán formada recentemente por músicos ben coñecidos na escena galega, xa que formaron parte de grandes bandas como foron no seu día Túzaros ou Flue. Polo tanto, Urco con K é a banda de metal compostelán que podedes seguir, por exemplo, en Facebook, e Urco con C é a editorial protagonista neste audio de hoxe. Como parte do conglomerado cooperativo que é Sacauntos, Urco nace no ano 2007 coa finalidade de publicar en galego literatura de fantasía, ciencia ficción e terror, ben sexa a través da traducción ou mediante obras orixinais escritas na nosa lingua. Estas últimas forman parte da colección Alcaián e das primeiras de esas traduccións e das que se nutre a biblioteca electrónica que nos ofrecen, que se foi formando dende o ano 2021 ata este 2023 e que está composta por 3 seccións e un anexo, poderíamos dicir, a maiores. A primeira sección sería a Biblioteca Lovecraft Digital, onde se acolle a narrativa completa deste autor. Son 14 libros electrónicos máis unha maiores, que sería un poemario máis un ensaio sobre a obra deste escritor. Aquí podemos atopar, todos os títulos son amplamente coñecidos: Nas montañas da loucura, A sombra sobre Innsmouth, A cor do espazo exterior, etc. Entón, esta sección fórmase no 2021. Froito da experiencia con esta primeira colección, naceu a idea de ampliar o proxecto no 2023, sumando outros 2 piares do catálogo histórico da editorial Urco. Por unha parte, a segunda sección poderíamos dicir que é a de Robert Howard, é dicir, a Biblioteca Howard Digital, que contén 9 libros. Por suposto, atopamos nesta sección a Conan ou a Solomon Kane, e a terceira sección, que sería a dedicada a Jack London, é dicir, a Biblioteca London Digital, con 5 traballos colgados, entre os que destaca pola propia editorial o título A Praga Escarlata. A esta tríade de seccións principais súmase outra chamada Elibriscos,
que contén petiscos de libros electrónicos, escollidos por Urco do seu fondo editorial. Aquí sí que atopamos xa autoras e autores galegos que escriben fantasía, ciencia ficción e terror orixinalmente na nosa lingua. Para rematar, quero facer fincapé en que esta biblioteca fantástica digital de Urco Editora ofrécenos estes 29 títulos de grandes autores da fantasía, ciencia ficción e terror, como son Lovecraft, Howard e London, de maneira libre e totalmente gratuita, directamente dispostos para a súa descarga. E é que, tanto na cooperativa Sacauntos en xeral como aquí concretamente en Urco, faise unha aposta firme polas licencias de Creative Commons e polo uso de software libre. E nada máis, ata aquí a miña aportación para este especial cultural do Galiza Metálica. Agardo que vos gustase, que vos sexa de proveito e escoitámonos na próxima. Saúdos. Odio que me odies. Odio por odiar. Odio a túa voz e o teu xeito de mirar. Odio estar ben. Odio estar mal. Odio que mellore o meu estado mental. Odio este mundo no que sobrevivín. Odio sentir isto. Odio sentirme así. Odio os que falan cando tiñan que calar. Se non vos chega o río, tirádevos ao mar. Odio pensar que a min tanto me ten. Deixo pensamentos cravados nun papel. Odio sementado, regado con amor. Odio que medrou e dou a súa flor. Sección de audiovisuais de Galiza Metálica Cultural. Hoxe imos a facer unha reseña dunha película ben divertida e apta para casi toda a familia. Estamos falando de Heavy Trip, unha comedia de 2018 que está dirixida por Yuka Vidren e Yuso Laatio, que nos conta a historia de Turo e dos seus colegas, os cales pasan o tempo tocando heavy metal no sótano de unha das decenas de granxas de renos que rompen o monótono paisaxe da taiga da zona de Finlandia. Estos rapaces finlandeses, a verdade é que non se atopan en unha postura moi cómoda dentro do seu pobo. Tratados como homosexuais ou persoas que non teñen ningún tipo de futuro, son mirados polo resto dos seus veciños como inadaptados e escoria social. Así que un día a súa sorte cambia e por casualidade contactan co promotor dun festival de música heavy. Entréganlle a única maqueta ca única canción que compuxeron ata o de agora, coa esperanza de que lles invite a actuar no seu festival. O rumor sobre o posible bolo da banda corre polo aburrido pobo, nacendo así un soño por chegar a ter a oportunidade de ter un bolo que lles permita salir da súa monótona vida rural. Aínda que ese soño non está exento de diferentes situacións máis que cómicas que lle dan á película pois un toque moi humorístico e que a fai moi divertida e amena. A banda sonora da película corre a cargo do músico finlandés Lauri Porra, baixista do grupo Stratovarius, o grupo finlandés de power metal melódico. Por que ver esta película? Pois a verdade é que xunta un pouco de todo. O seu protagonista Turo fai un viaxe moi persoal, de crecemento persoal, pódese decir, tratando de superar os seus temores e dirixindo a banda de heavy metal máis descoñecida de Finlandia, Impaled Rectum, o festival de metal máis popular de Noruega. Este viaxe tan duro conta un pouco de todo, sobre todo heavy metal, o roubo de tumbas e, como non, un ceo vikingo e un conflito armado incluso entre Finlandia e Noruega. Recoméndovola, pois as risas están máis que aseguradas. Deixovos tamén un pequeno diálogo entre o guitarrista e o baixista, no que o guitarrista está intentando facer un riff diferente, creativo e innovador, e o baixista, basicamente, fai que lle caigan cada un dos seus mitos dicíndolle que todo o que está facendo, todo está inventado. No, olis mulla pari ideaa. Walk! Pantera 92. No, entäs tää? Children of Bodom. Every Time I Die 2000 Laiho.
Riita. Sermon. Melodödö Oulusta. Crucified. Necrobutcher of Infernal Legions 89. Odito, espero que vos guste esta reseña de Galiza Metálica audiovisual. chorar chorei o domingo á tarde. Eu chorar chorei o domingo á tarde. Que veña Lorenzo, que veña Lorenzo e que diga a verdade. Sección de músicas ao vivo do Galiza Metálica Cultural. Como tesoureira e secretaria desta asociación, querome facer eco desta Asociación de Músicas e Músicos da Galiza, a única asociación que hai en toda Galiza. O primeiro, decirvos, para todos aqueles que aínda non sexades socios, que estades esperando? Esta asociación fai posible que, como persoa individual, teñas o apoio de toda unha asociación para loitar polos teus dereitos. Ademais, por só 50 euros ao ano, vas a ter a posibilidade de estar sempre en contacto cunha asociación que che dá orientación persoal e que está disposta sempre para calquer chamada, consulta ou mail que se lle poida mandar. Se non coñeces todavía do que che estou a falar, podes entrar na web, que se chama www.musicasovivo.gal. A web conta con novas da propia asociación, como a Asociación Galega de Salas de Música ao Vivo, que renova a equipa directiva, novas sobre a Asamblea Xeral de Músicas ao Vivo do pasado 16 de abril que fixemos en Compostela, e tamén cousas interesantes como aberto prazo de inscripción para espectáculos, para concursos ou a propia festa que organizamos dende Músicas ao Vivo, que refírese a os Premios Martín Kodax da Música, que este ano realizan a 10ª edición. Aparte, tamén podes ver información sobre a cooperativa, a xenda de concertos, tedes parte de contacto e un simulador por si precisas formar parte da cooperativa e necesitas, pois, por exemplo, facturar para un concello e non che interesa facerte autónomo.
que saibas que Músicas ao Vivo ten esta parte de cooperativa e teñen un simulador para saber se che sale ou non rentable, pero xa vos digo que normalmente sale máis rentable a menos que xa sexas autónomo. Bueno, esta vai a ser a primeira parte de Músicas ao Vivo na sección de Galiza Metálica. Considero que é ben importante a nivel galego e a nivel español contar con asociacións que protexan os dereitos dos propios músicos e músicas. De feito, non sei se estades ao tanto do Estatuto do Artista, que sacaron para diante asociacións como Músicas ao Vivo. De feito, a Asociación Músicas ao Vivo é un referente para o resto das asociacións de músicos de toda España. Faremos entrevistas a varias xente que conforma esta asociación, así pouco a pouco espero arroxar luz sobre esta asociación da que formo parte e, en verdade, creo firmemente. Tamén falaremos dos premios Martín Codas da Música que a Asociación Músicas ao Vivo saca para diante e este ano saca a súa 10ª edición. Mais isto será no próximo Galiza Metálica Músicas ao Vivo. Outro día que pasou, como moitos que vivín, esvarándome entre os dedos todo o tempo que perdín, sempre cometendo erros dos que tiña que aprender. Pero como son tan parvo non che vai a poder ser, que quería, que agardaba. Non sei por que sigo aquí, xa que semellas tan listo porque non me explicas ti. Sorrindo entre dentes, como gran inquisidor, dixeches, nen consciencia pasare de lo mellor. Metalizando a rapazada. Hola, chámame Ali, teño 9 anos e gustaríame enseñarvos sobre o heavy. E eu son Aldara, teño 12 anos e gustaríame enseñarvos máis sobre o heavy. Queres aprender con nós? Hoxe vamos a recordar o que aprendimos ata agora. Os 3 primeiros capítulos de Mentalizando a Rapazada. No primeiro capítulo aprendimos que é o heavy metal. Un estilo de metal pesado en sonido e densidade. Naceu aos finais dos anos 60 e principios dos 70. As súas raíces son de blues rock, hard rock e rock psicodélico. Nace nunha cidade moi especial, Birmingham, Reino Unido. A capital dos metales pesados británicos. Unha cidade chea de traballadores con problemas laborales. Con pouca vegetación, con ruidos metálicos e con cheiro de aceiro no aire. Nesa cidade naceu Black Sabbath en 1968, os pioneros do heavy metal. Now in darkness world stops turning, ashes where the body's burning. No more war pigs have the power, and as God has struck the hour, day of judgment God is calling. On the knees the war pigs crawling, begging mercies for the sins. Satan laughing spreads his wings. Oh Lord, yeah. Os seus vocalistas máis famosos foron Ozzy
e Dio. Dio converteu en famoso a señal dos cornos. Recordades que foi polo da súa avoa, a do mal Ochio. E recordade tamén a outra banda importante de Birmingham, Judas Priest, que naceu un ano despois de Black Sabbath, 1969. Un dos seus vocalistas máis famosos, Rod Halford, puxo de moda a estética de coiro. tamén de Reino Unido salen os Iron Maiden. En 1975, cunha mascota moi especial e coñecida. Eddie, unha mezcla de zombie e momia. Living
de Nova York, en 1973, nacen os Kiss. Unha formación de hard rock, heavy metal e glam metal. A súa formación clásica son, como guitarristas, Paul Stanley e Ace Frehley, Gene Simmons como baixista e Peter Criss, batería. You show us everything you've got. You keep on dancing and the room gets hot. You drive us wild, we'll drive you crazy. You say you wanna go for a spin. The party's just begun, we'll let you in. You drive us wild, we'll drive you crazy. You keep on shouting, you keep on shouting. Por dar un gran directo, explosións, lume, cañóns, guitarras con fume, sangre, estética glam, levar zapatos con plataformas e, sobre todo, pola gran lingua do seu baixista, Gene Simmons. Máis de 10 centímetros de lingua que utilizaba para escupir lume e sangre. Un grupo que cumple todos os requisitos anteriores: roupa de coiro, poñer os cornos e unha mascota, que é o propio baixista. E nos vemos no próximo Metalizando a Rapazada.
Espero que vos gustara. Se despide Ari e Aldara. Nos vemos no próximo Metalizando a Rapazada. Son Pati Castro e estiven encantada de acompañarte neste Galiza Metálica Cultural número 4. Foi un placer esta viaxe a través da historia como pobo, da historia como músicos, coñecendo reseñas do audiovisual, da literatura, tamén desta asociación que é Músicas ao Vivo e metalizando a nosa rapazada, cas miñas fillas Aldara e Ariadna. Recorda que podes escoitarnos en Antena Miño no 106.0 da FM de Braga e tamén en www.antenamiño.pt no programa do Gran Templo da Perversión Sónica. SOS Heavy Metal Radio Show do meu compañeiro Filipe Marta, que por certo esta noite, despois deste programa de Galiza Metálica Cultural, poderedes escoitar un especial feito por Filipe mais eu, no que escoitamos a bandas de metal feitas, compostas, parcial ou totalmente por mulleres e ademais esas bandas son ou galegas ou portuguesas. Espero que vos guste esas 2 horas que veñen a continuación de Caña Metalera con Féminas ao volante. Escoitámonos o próximo luns con outro Galiza Metálica, desta volta non cultural, sino xa máis normal, con entrevistas a bandas ben representativas e que próximamente teñen bolos. Así que non volo perdades. Apertas grandes e recorda, merca música, vai aos concertos, apoia as túas bandas locais e fai o posible para que Galiza siga sendo metálica. We don't belong. That's alright. When
nobody's gonna change me, 'cause that's who I am. Ooh, these are